O pasado sábado Chantada B rompeu coa mala racha que estaba a pasar e fixo no campo do Antas, de onde volveu con 3 puntos ao gañar o equipo veciño por 1-2. Sí, a verdade é que levábamos 2 derrotas contundentes consecutivas e o sábado presentábase un partido complicado, pois ainda que era na casa do penúltimo Antas, sempre un campo complicado. Ainda así, creo que soupemos adaptarnos ás circunstancias do rival, do campo, e fixemos un partido moi serio defensivamente, aproveitando as nosas opcións en ataque. Un partido moi igualado onde os golos de Chantada chegaron das botas de André, nun campo de pequenas dimensións onde non faltaron oportunidades para os dous equipos e no que a defensa de Chantada foi determinante. O campo é bastante pequeno, entonces as chegadas a ambas áreas son bastante continuas. Como acabo de decir, creo que fixemos un bo traballo defensivo, esperamos as nosas opcións, de feito chegaron os 2 goles a balón parado, ambos obra de André, e unha vez que nos puxemos por diante xa con 2 no segundo período, soupémonos defender ben ata o final. O Chantada B atópase de sétimos na clasificación do seu grupo en segunda autonómica, unha posición cómoda e fora de perigo de descenso, o que tranquiliza o equipo nos partidos que lle restan da tempada. O vindeiro sábado enfrontaránse ao Soberno Sangoñedo. Quedan 6 partidos de campeonato e estamos nunha situación sin peligro de descenso nin opcións de ascenso, co cal o que vamos tratar nos partidos que nos quedan pois é competir o mellor posible, seguir disfrutando como levamos feito que vai de tempada e intentar quedar o mellor posible. Recibimos a un rival que vai na última posición prácticamente descendido, pero bueno, sabemos que non vai ser un partido doado porque xa nos venceron na ida e temos ese certo aire de revancha de ganas de vencerlles.